teño unha das maiores maquetas que existen por aquí. Non sei se é maior, porque eso non podo sabelo, pero ten 25 metros cuadrados. Pois ya es grande la maqueta. Sí, estuvo moitas veces exposta antes de que existira siquera a asociación, a levaba todos os anos á Feira de Mostras de Ferrol, desinteresadamente. E, claro, todo vai por aí un pouco complicado, se van complicando porque cada vez é máis grande, máis costoso movela. Claro. Entonces, pero de feito, as levamos como asociación a Ares, a Pontedeume, a Fene, bueno, por aí, sempre colaborando con todos os concellos Sí, porque que poden. Ao rededor das exposicións que facemos sempre, normalmente solemos levar algunhas maquetas que temos. Unha delas é a de Armando, pero aparte temos outras maquetas na asociación, porque nosotros nas exposicións o que queremos é difundir un pouco a cultura ferroviaria, como ben dixen antes, e sobre todo pos nenos dos colexios, non? Entón, normalmente, cando facemos unha invitación, o sea, cando facemos unha exposición, invitamos os colexios, ou os propios axuntamentos xa se ocupan de invitar aos colexios, e aparte de darlles unha explicación da historia do ferrocarril e como funcionaban, entón se poñen a funcionar as maquetas, porque é o que máis lles gusta, ver os trenes circular e todo eso. Entonces vai dando unha charla sobre o tema. Entonces, nosotros temos un especial cuidado con este tema e nos encanta de que os cativos aprendan o que foi o ferrocarril, o que é e o que será, no? Porque é un medio de transporte que move, aparte de mover mercadorías e xente, son medios de transporte que desenrolan, o sea, desarrollan los lugares, ¿no? Y los sitios por los que pasan. Entonces, por eso nosotros estamos muy contentos de invitar a los colegios y vamos, y asisten encantadísimos a las exposiciones. Ya para terminar, para cerrar esta entrevista, ¿ustedes creen que el tren ha perdido valor o que aquellos que siguen yendo en tren siguen teniendo pues aquella ilusión? ¿Cómo está la cosa actualmente? Yo creo que los que viajan en tren ahora mismo, sobre todo como está el tren hoy en día, hablando del tren actual, tanto de Conia Ferrol como el tren de la costa, ¿no? De Feve, yo creo que los que viajan es por nostalgia, porque realmente si buscan una rapidez, si buscan, bueno, comodidad si la tienen, y la puntualidad también, en ese sentido no hay queja, ¿no? Pero sobre todo en la rapidez que hoy nos movemos y queremos estar muy rápido en los sitios, en esta zona, digamos, en tanto de Conia Ferrol como de Ortigueira Ferrol, pues yo creo que el viajero viaja más por nostalgia que por otra cosa. Armando, ¿usted está de acuerdo? Sí, básicamente sí. Es nostalgia, cierto, sí. Es por amor sí, al tren. Feve aínda vai tendo bastantes bons servicios. Hasta Xubia, de aí pa diante non. Pero Renfe, ou Adif, máis ben, é que como non existe. Non está, ni se lle espera tampouco. Bueno, pues Por muchísimas moito que pelexamos non hai nada que facer. Mejorará, seguro. Eso esperemos. Pues muchísimas gracias a los dos por estar esta tarde aquí con nosotros. Muy bien. Muy bien. Muchas gracias a vosotros por invitarnos. Bueno, cuando quieran ya saben dónde estamos. Y ustedes ya lo saben, estaremos de nuevo aquí mañana en Espacio Abierto. Les esperamos.